Diante da militancia e tamén de moitos simpatizantes da formación que quixeron estar presentes no acto, arroupando o candidato, Esteban Ares foi proclamado como novo presidente do Partido Popular de Lousame. Fixo co respaldo do 100% dos votos emitidos. No acto contou tamén co arroupo de pesos pesados do partido a nivel autonómico e provincial, como é o caso da secretaria xeral do PPDG, Paula Prado, e do presidente provincial, Diego Calvo, entre outros. No seu discurso, quixo agradecer a todas as persoas que apoiaron a súa candidatura, cunha mención especial para a actual alcaldesa Teresa Villaverde, a persoa que apostou por el para a súa entrada en política. A persoa que me acolleu cos brazos abertos a esta familia e a persoa que me afiliou a esta familia foi Teresa Villaverde. Ela me abreu as portas deste partido. Eu con 18 anos lle pedín que me afiliara e ela me acolleu como se fora a súa familia. En canto ás responsabilidades que se marca a fronte da formación a nivel local, figura o de manter os bons resultados acadados para o Partido Popular nos distintos comicios celebrados nas últimas 2 décadas, ensanchar o partido, abrindo as portas a todas aquelas persoas do municipio que queiran aportar algo. De que isto é unha familia, porque somos un concello pequeno e é importante que todos nos levemos ben, que todos traballemos unísono e que todos teñamos sempre un mismo obxectivo. E o primeiro que temos que ter clarísimo é que temos que estar orgullosos do concello que temos, orgullosos de ser de Lousame.